A oportunidade do FIC a nivel profesional xenial porque é super enriquecedora e logo pois, tamén a nivel persoal moi guai porque hai un equipazo super bo e ainda que é moi intenso en cuanto ao traballo pois sempre hai moitísimo apoio e estar moi ben rodeado é todo fantástico, maravilloso. Non me poden facer máis ilusión. Cada vez que me preguntan isto é como é moi forte, estou flipando, fai 3 anos estaba aquí facendo isto, de verdade, non pode ser un regalo máis bonito, fai moita ilusión. Pois para min estar de voluntaria no FIC como que foi así un punto de inflexión un pouco na miña carreira, porque estaba facendo cuarto de xornalismo e solo fixera unhas prácticas que foran na radio e precisamente collera a radio porque daba moitísima vergonza, moitísimo medo facer televisión e xusto no FIC fora cando empezáramos a facer vídeos para redes e tal e a ver, que eso, que seguramente se vexo eses vídeos agora direi, madre mía, que vergonza, parece que estou nun entierro, pero bueno, que foi o primeiro contacto ca cámara e como que lle unha oportunidade a comunicar a outros ámbitos da comunicación que igual me estaba pechando portas e aí que dixen, bueno, pois igual hai que probar. A oportunidade do FIC a nivel profesional xenial porque é super enriquecedora e logo pois tamén a nivel persoal moi guai porque hai un equipazo super bo e ainda que é moi intenso en cuanto ao traballo pois sempre hai moitísimo apoio e estar moi ben rodeado é todo fantástico, maravilloso.